9 compañías, 11 espectáculos de rúa, animación con mayúsculas. A vindeira semana Pontevedra acollerá unha nova edición de Itineranta e xa van 9 o que fai do Festival de Espectáculos de Rúa Itinerantes de Pontevedra, un clásico no calendario das festas do verán da cidade e que avanza a chegada das festas da Peregrina. Os días 7, 8 e 9 de agosto, as prazas e rúas do centro histórico converteránse nun gran escenario no que os espectáculos de animación, luz, son e fogo convidarán a participar a nenos e a grandes. Pois un ano máis o que é a esencia de Itineranta, que é espectáculos na rúa, co obxectivo de que a xente saia, evidentemente, disfrute do Centro Histórico de Pontevedra con diferentes espectáculos que sempre teñen o obxectivo de involucrar a xente no que van facendo. Dende o 7 e 9 de agosto teremos espectáculos para todos os gustos. Como cada día hai entre 3 e 4 espectáculos, pois nada, tamén é cuestión de ir picando dun en outro e facer valoracións, que todos son empresas profesionais, ou sea, compañías profesionais que se dedican a iso, a animación de rúa. Eu penso que todo o mundo imos disfrutar delas, claro. E dende a organización e Concello aseguran que cada ano o número de persoas que se achegan a desfrutar destes espectáculos de rúa é moito maior. Porque nos permite disfrutar de espectáculos do máximo nivel e, ademais, participar deles, disfrutar da cidade, se pode disfrutar destes espectáculos de formas variadas, porque podes ir a todos, ao encontro de todos, podes seleccionar algúns, podes esperar a que un pase e outro seguilo, según o gusto que teñas. Hai algúns que son máis de participar o público directamente, entón, por iso, nese seu, o que lle aconsello a todo mundo de meterse dentro, que se deixen levar. Nos quedannos 3 tardes de moitísima animación, de moitísima diversión e que cada ano máis xente ven a Pontevedra para disfrutar de Itineranta. Por esta razón, convidan a todo o mundo a desfrutar desta divertida, entretida e bonita actividade. Eu a todo o mundo. Xa decía Laura, hai espectáculos desde máis cativiños a maiores, pero que eu creo que todos son para todos os públicos. A forma de velo, según a idade ou según os gustos, é o que fai que percibas o espectáculo de forma diferente. Obviamente, nós, adultos, un gran mono xigante, vémolo dunha maneira, un neno ou unha nena de 2, 3 anos ve un gran mono xigante. Pero eu o que creo é que cada quen que se deixe haber tamén un pouquiño a imaginación e que disfrute destes 3 días de espectáculo que van ser estupendo. Xa o saben, a desfrutar das rúas de Pontevedra, do bo tempo, do verán e, sobre todo, da arte dos espectáculos que aterrarán en Pontevedra do 7 ao 9 de agosto grazas a unha nova edición de Itineranta.